O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, referiuse precisamente a ese descenso importante no número de casos activos no municipio. Segundo el, os datos son favorables, pero non debe baixarse a garda, aludindo á necesidade de seguir cumprindo coas medidas de restricción, especialmente as referidas ás xuntanzas de non convivintes. Para que podamos baixar esa incidencia dos 250, non pode haber 9 contagios como hubo o sábado. Temos que estar a 1, 2, 3 e intentar que a poder ser que non fora ningún. E para iso volvo a chamar a atención a que extrememos as medidas de non estar con persoas que non sean convivintes, non? Porque aí é moito máis difícil pois controlar esa transmisión e aparte é unha posibilidade de sacarlo dentro do núcleo familiar e que haxa contactos locales e que sea máis difícil, como decía, o seu control. O alcalde referiuse tamén ao cribado realizado esta pasada fin de semana no sector do comercio. Foron citados no Hospital da Barbanza uns 230 traballadores deste sector, acudindo a realizar as probas máis do 90%. Onte facíase de novo ese segundo turnos de cribados, onde hubo unha presencia superior ao 90%, solo faltaron 17 personas, que sigue sendo un número moi grande, non? Porque creo que debíamos facer o máximo esforzo para que fora o 100%. É dicir que, bueno, hasta estes momentos, gracias a Deus, de todo ese cribado non dou todavía ningún positivo no día de onte, esperemos que continúe así. Durante a fin de semana tamén se lle realizou outro cribado a uns 1.350 traballadores da industria da alimentación. Acudiron tamén máis do 90% dos citados e o resultado foi de 0 positivos.